Pontevedra repetirá o vindeiro 24 de xuño como sede dunha das carreiras do circuito Ponle Freno. Haberá dúas modalidades, un trazado de 5 km e outro de 10 que percorrerán o centro da cidade. Pues hoy he querido disfrutar de lo que es el circuito de Ponle Freno, recorriendo el recorrido que se va a hacer el día 24, un corrido emblemático, bonito, chulo. A campaña cumpre 15 anos sen perder de vista o seu obxectivo, concienciar sobre a importancia da seguridade viaria. Tamén mantén o seu espírito solidario. Todo o recadado destinarase nesta edición a Stop Accidentes. Estamos ya en torno a los 600 inscritos. Lo máximo que hemos llegado a tener aquí en Pontevedra, creo que estado casi rozando los 1200. Esperamos que este año, pues, como hemos estado haciendo en el resto de las ciudades, consigamos batir ese récord de inscripción, porque no será que otra cosa que el récord de recaudación, ya que pues el 100% de las inscripciones va donada a un proyecto en beneficio de las víctimas de accidentes de tráfico. Parece que gustó el proyecto que se presentó por parte de estos pacientes, que son las aulas activas de seguridad vial. Es algo que llevamos haciendo, es una lucha muy importante que tenemos en los institutos, cualquier centro de trabajo que nos llame, acudimos ahí. Yo como padre, por ejemplo, a dar nuestro testimonio de lo que nos ha ocurrido. Dende o Concello pontevedrés, o alcalde puxo en valor a relación da cidade co deporte. Miguel Anxo Fernández Lores animou tamén a toda a veciñanza a participar, destacando a importancia da aposta pola seguridade viaria. Mortal, non? Polo tanto, eu fago un chamamento tamén a todas as institucións e as alcaldías, alcaldes e alcaldesas que teñen competencia sobre a velocidade na cidade, que tomen medidas en ese sentido, porque salvar vidas é posible sempre e cando se tomen decisións correctas desde o punto de vista da mobilidade nas cidades. As inscripcións xa están abertas na web oficial do evento. Os interesados poderán anotarse ata o propio sábado 24 de xuño pola mañá.